O 80% dos xefes de servizo de atención primaria dimiten en Vigo como a protesta, como sinal de protesta, e dimiten esgotadas e esgotados ante o abandono da Consellería de Sanidade, ante a precariedade, ante o sufrimento que supón querer facer ben o seu traballo e non dispor dos medios materiais, dos medios humanos fundamentalmente para poder desempregalo. Eso nos explicaban precisamente nesa comisión alternativa tamén, onde eses compañeiros e compañeiras que acudiron a falarnos da situación dos PAC, que é desgraciadamente moi semellante e que é a tónica xeral da atención primaria da sanidade pública no noso país. E mentres eses xefes de atención primaria son desprezados, ignoradas nas xefaturas de servizo dos hospitais, parece trasladarse a posibilidade de que moitas deses xefes e xefas de servizo sexan colocados dunha maneira pouco menos que opaca. Durante os últimos anos teñen... Sí, opaca, sí. Durante os últimos anos se teñen producido unha especie, unha sorte de purga daqueles profesionais das xefaturas de servizo que defenden a sanidade pública. No tocante de, dende logo, resirse por únicamente o que debera ser importante, que é o mérito, a capacidade e o libre acceso a eses postos de xefatura de servizo, nos atopamos con acumulación de casos que ten sido coñecidos en diversas ocasións polas sentenzas que está perdendo a Consellería de Sanidade, na que desgraciadamente hai casos bastante evidentes de nepotismo ou mesmo de procedementos de incumprimento dos procedementos administrativos. Esta mañán eu casi me enternezo escoitando o vicevoceiro do Partido Popular falando de que se sentía moi orgulloso do que fan na sanidade pública, e dicindo que a folla de servizos do Partido Popular é impecable na sanidade pública. A Xustiza toma un nomeamento de 4 cargos da Xunta escollidos a dedo. Repartir postos entre os funcionarios por libre designación debe ser algo excepcional e xustificado, dicta a legislación que vulnerou o Servizo Galego de Saúde. Folla de servizos absolutamente impecable. A Xunta xustifica a libre designación de varios cargos do Servizo Galego de Saúde que anulou a Xustiza, sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Sentencia firme, o Sergas asume a parcialidade de adxudicar a xefatura en psiquiatría no CHOP. Esta é a folla impecable de servicios do Partido Popular e ese orgullo da xestión da sanidade pública por parte do goberno actual. Claro que sí, hai que sentirse orgullosos do incumprimento da normativa vixente. Señorías, o sistema de provisión das xefaturas de servizo no Servizo Galego de Saúde se está usando dunha maneira totalmente discrecional e imparcial a tenor do que acabamos de trasladar e do que estamos a coñecer nos últimos anos e, polo tanto, dende En Marea, consideramos que é hora xa de intentar poñerlle freo a esta situación que é totalmente inxusta, que desprové o noso servicio público de poder ter magníficos profesionais dirixindo, en algúns casos, as xefaturas de servizos do sistema público e que, ademais, supón unha utilización como traslado bastante escura e espúrea por parte do Partido Popular a hora de purgar aquelas persoas que non lle son convintes e colocar aqueles que se están coa boca calada. Acumúlanse, por tanto, sentenzas que, evidentemente, paga a Administración e, polo tanto, pagamos todas e todos. E por facernos unha idea deses casos que acabamos de relatar, que son os máis sonados, que discutimos aquí, cando ainda estaba a nosa prezada señora Rocío Mosquera ao frente da Consellería de Sanidade, seguramente as súas señorías coñecerán eses casos máis coñecidos. A última noticia que eu facía referencia era precisamente a que relataba a situación do señor Vítor Pedreira, que levaba a fronte da unidade de psiquiatría do complexo hospitalario de Pontevedra pois dende o ano 82, prácticamente dende o inicio, porque foi un dos fundadores desa unidade de psiquiatría. Foi apartado posteriormente e gañou unha sentencia xa en firme cando, desgraciadamente, o profesional estaba xubilado. Que lles queda aos nosos profesionais en moitos casos é simplemente ter a constancia de que tiñan razón, de que fixeron ben o seu traballo e de que o que está a acontecer dentro do sistema galego de saúde é a continuidade dun sistema que funciona con postos a dedo, como vimos tamén na
primeira noticia que fixen referencia. Ou o caso do señor José María Borro, o exxefe de cirurxía torácica no Chuac, que tivo un problema semellante, a Xunta fichouno nos anos 90, comezou a traballar no complexo hospitalario universitario de Coruña e tras 15 anos de traballo, tras denunciar actos fraudulentos de outros profesionais que se estaban lucrando enviando doentes do Sergas ás clínicas privadas, tivo, pois, pola aquel entón, unha sanción do Colexio Médico que foi revogada e que foi anulada posteriormente. El denunciaba ese funcionamento mafioso e foi apartado do seu cargo. Ou temos a esas sentencias famosas que discutimos aquí en relación ao ascenso fulgurante do marido da señora Rocío Mosquera, cando o señor Evaristo Varo, xefe de cirurxía digestiva de Santiago de Compostela, que tamén chegou nos anos 90 cun goberno do Partido Popular e fixo unha labor moi importante poñendo en marcha os programas de trasplante de fígado, de ril e de páncreas dentro do sistema público de saúde na unidade de Santiago de Compostela, foi cesado, ou daquel entón non pude acceder a aquel cargo. Ese ascenso desta persoa foi anulado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que obligou a repetir o procedemento, pero cun procedemento que agora imos explicar, e por eso trasladamos esta necesidade de modificar a norma, está obviamente viciado dende o inicio. Hai moitos máis exemplos, pero vou a continuar explicando por que traemos hoxe esta proposición de lei aquí. Estes son os exemplos máis coñecidos e os traslado porque foron debatidos ademais nesta Cámara en diversas ocasións. Na maioría dos casos se dá unha circunstancia peor. Moitas e moitos dos aspirantes nin siquiera os chegan a ser, porque non se atreven a presentarse a unha provisión de postos na que saben de antemán, a maioría das veces, no seu servicio, a quen se lle vai a otorgar xa ese posto. A situación é que, desgraciadamente, temos un sistema que non é, dende logo, transparente, pero que, dende logo, ten uns criterios totalmente arbitrarios. A normativa actual, o decreto 206/2005 do 22 de xullo, que emana dese marco legal do Estatuto Marco do Persoal Estatutario, que ademais foi, casualidade, o último decreto publicado dentro desa Consellería do Partido Popular antes do cambio de goberno, e que, aínda así, foi regulado, certo, no seguinte goberno, mediante a orde do 24 de maio de 2006, marca unha pauta que é utilizada de maneira totalmente incorrecta. E voulle expoñer un exemplo, é bastante evidente. Esta normativa, como explica no seu articulado, permite un sistema que é perverso, porque fala o artigo 40, entre outros, do procedemento polo que se escolle esa provisión de postos, que para esa provisión se dicta unha comisión técnica integrada por 5 membros, 4 a proposta da xerencia, xa sabemos o que ocorre coas xerencias no noso país, ou do centro ou dirección de área, e un dos cales terá a condición de xefe de servicio e outro a proposta dos servicios centrais do Sergas. É dicir, que prácticamente en todos os casos as 5 persoas que teñen que decidir avaliar os méritos e os proxectos desas persoas aspirantes a xefaturas de servizo son persoas afíns á Consellería de Sanidade de turno, agora mesmo do Partido Popular, podería ser calquera outra. Nos consideramos que non pode ser así e que a purga iniciada para apartar aquelas persoas molestas ten que cesar, porque consideramos que aquelas persoas que ascenden a unha xefatura de servizo teñen que ser as máis aptas para o posto, aquelas que teñen a maior formación, a maior experiencia, as maiores aptitudes, que ten que funcionar segundo o mérito e capacidade e que ten que ser o mellor para o noso sistema público de saúde. Dende logo, as condicións actuais non facilitan isto, porque non son escollidas as persoas que teñen que medir o bademo dunha maneira imparcial. Ese é o problema máis grave que ten a normativa vixente. Polo tanto, nos facemos unha proposta que vai, obviamente, máis aló diso, que intenta trasladar, que ten como obxectivo principal, que se estableza unha regulación transparente en canto ao sistema de provisión de postos de xefatura e coordinación nas institucións sanitarias do Servizo Galego de Saúde, resolvendo esta situación actual na que se deixa marxe a discrecionalidade por parte da Consellería de Sanidade na capacidade de decisión dentro dos órganos, baremos e sistemas aplicables á elección dos postos de dirección. Para que se fagan as súas señorías unha idea.
O baremo se decide habitualmente despois de que xa están coñecidos os candidatos, co cual hai un defecto de forma bastante obvio que condiciona, obviamente, a quen se lle otorga finalmente esa xefatura. Son baremos, como denuncian os profesionais, feitos ad hoc, que permiten igualar currículos con independencia da experiencia profesional. Así se están dando moitos casos de persoas que, pese a súa dilatada carreira, como non deciden ou non hai un criterio homoxéneo á hora dese baremo, pois finalmente se lles penaliza a pesar de ter, en moitos casos, máis experiencia. E a decisión final despois de todos estes elementos tómase por un proxecto técnico que se trata dunha valoración obviamente subxectiva dentro desta norma aprobada en 2005 que se, entre comiñas, se cita que se adapte mellor ao hospital. Claro, o criterio de que se adapte mellor ao hospital é unha valoración subxectiva que fan obviamente as persoas dese tribunal que casualidade están escollidas por parte das xerencias que neste momento están escollidas a súa vez por parte da Consellería de Sanidade. É dicir, temos un sistema perverso no que as 5 persoas que teñen que avaliar os profesionais están directamente escollidos pola Consellería de turno. Polo tanto, nos presentamos esta norma que non vai en función das opinións dos profesionais que queran acceder a esas xefaturas de servizo, da súa condición política, das súas ideas, da situación da Consellería de cada momento, senón en aras de que se estableza un procedemento que sexa un sistema de creación la elección dun órgano que sexa totalmente transparente e non condicionada pois ás decisións de ningunha xefatura, de ningunha consellería e, dende logo, de ningunha xerencia. Se crea, polo tanto, un órgano colexiado que se encarga de levar a cabo os procedementos de previsión de ditos postos mediante unha escolla que se fai dun xeito que ven estipulado na nosa proposta non só nos principios xerais, no artigo 3, senón, obviamente, tamén no propio artigo 5 relativo ao procedemento, no artigo 9 relativo á avaliación e fundamentalmente no que ten que ver co artigo 6 referido á comisión de avaliación, ese órgano colexiado encargado de levar a cabo ese procedemento de provisión de postos que estará formada por 5 persoas, pero obviamente escollidas mediante un sorteo na mesa sectorial de sanidade entre o persoal que cumpra os requisitos contemplados na propia norma. 2 destas persoas serán nomeadas secretaria e presidente do tribunal a proposta da xerencia e, polo tanto, xa existe incluso unha propia organización que permite participar as propias xerencias do Servizo Galego de Saúde. Sin embargo, desta maneira se solventa ese problema de que sexa a propia Consellería a que acabe decidindo o baremo e decidindo a que persoas teñen que facer ese baremo e ese criterio, como sucede ou como acontece ata o momento. Hai outra serie de novidades sobre esta lei, obviamente non tan importantes como esta, é unha lei pequena, pero unha lei importante, o noso parecer, que vai a rematar con unha situación de discrecionalidade dentro da Consellería de Sanidade a hora de escoller estas xefaturas de servicio e que, obviamente, se se vota a favor, esta toma en consideración está aberta ás aportacións dos grupos parlamentarios e nos creemos que seguramente exista marxe de mellora nese sentido. Hai que decir, ademais, que temos introducido elementos como a imposibilidade de que accedan a mesma persoas que estén condenadas por delitos relacionados coa violencia de xénero ou con outros tipos de delitos que non estaban contempladas na normativa previa, feito que foi avaliado de maneira positiva tamén ese informe de impacto de xénero que tivo esta proposición de lei ao pasar o seu trámite previo antes de poder chegar a esta toma en consideración e que, polo tanto, permite actualizar tamén en outras materias a normativa existente ata este momento. Unha avaliación que vai, ademais, contemplar o currículo profesional das persoas aspirantes, o proxecto técnico sobre a xestión da unidade e cun informe razoado justificando eses criterios de avaliación antes descritos. Nunca máis volver a baremos que se deciden despois de coñecer as candidaturas, nunca máis volver a baremos ad hoc creados por persoas escollidas a dedo por parte da Consellería de Sanidade. Nos creemos que con todo o que está caíndo dentro da Consellería de Sanidade é hora xa de que se empecen a correxir as cousas e se poña negro sobre blanco sobre o que está a pasar dentro do sistema público de saúde.
Hai un mantra que se repite continuamente, vou rematar xa, e onte nos dixeron os profesionais nesa comisión paralela que estaban cansos de escoitalo, que temos magníficos profesionais, sempre se utiliza isto para justificar todos os recortes e todos os problemas que hai dentro do sistema público. Efectivamente hai magníficos profesionais, pero en moitas ocasións non se lle deixa acceder a poder dar o mellor da súa profesión dentro dos seus servizos. Poñamos remedio a un dos problemas que temos xa dende o ano 2005. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla. En lugar, quero agradecer o apoio dos grupos da oposición. Señor Centeno, si quere aprender algo do feminismo, aprenda hoxe un concepto novo, o mansplaining, no que os homes lle din ás mulleres o que teñen que dicir. Dende logo non nos vai a dicir vostede aquí o que temos que opinar ou decir ou decidir nas nosas intervencións, nin aquí neste Parlamento, nin fora del. Deberían aprender moitos homes sobre este concepto. E, en fin, obviamente, falar de dilatar a carreira é falar de experiencia profesional, señor Centeno. Vostede non preparou a intervención, non se leu polo miúdo o que tiña que ver coa composición dese órgano que propomos, dese órgano colexiado, e pretende trasladar unha serie de valoracións subxectivas que non están contidas no propio texto. Debería vostede lelo ben. Ben, a vostede lle parece que parte dos contidos que introducimos como unha novidade ou como un elemento que é positivo incluir nunha normativa que está anticuada neste sentido, como xa fixen referencia e vostede leu da propia exposición de motivos que veñen explicados relativos, por exemplo, á imposibilidade de que accedan persoas con conflito de intereses, con evidentes incompatibilidades ou con persoas que teñan que non cumplan os requisitos relativos a delitos contra a indemnidade sexual relacionados coa violencia de xénero ou sentencias condenatorias contra a administración pública ou na corrupción dos negocios non ven incluído na norma actual. E, ademais, estaría ben que vostede se puxera de acordo co vicepresidente porque o informe, repítolle, relativo á calificación conforme impacto de xénero desta proposición de lei por parte da vicepresidencia, da Secretaría de Igualdade neste caso, fai unha valoración positiva dicindo que actualiza a normativa nese sentido e que hai que actualizar de maneira progresiva a introducción de aspectos en materia de xénero en toda a normativa vixente, neste caso na legislación autonómica, pero no resto da legislación, e, polo tanto, non se entende que a vostede lle supoña un problema que introducemos criterios de xénero ou criterios de que non se podan acceder persoas con delitos sobre a indemnidade sexual, a liberdade ou mesmo a saúde pública, que tampouco teñen que ver coa igualdade, pero que son elementos que non están agora mesmo dispostos no decreto nin na orde que se dá relativa ao servizo. Nos facemos unha proposta, vostede dixo aquí que era francamente discutible. Si é discutible, por que non a votan a favor e a discutimos? Que medo ten o Partido Popular? Que problema ten continuamente, últimamente, con ocultar información, con impedir que se debata, con non discutir o que se está facendo mal? Si se propón unha proposta diferente de regulamento, é un problema. Si conserva parte da anterior ordenanza, é un problema tamén. Aclárese, señor Centeno. Temos unha situación na que hai fundamentalmente na normativa actual un problema circunstancial relacionado directamente con quen barema e quen valora as persoas e os méritos que se presentan as xefaturas de servicio. Repito outra vez, 5 persoas escollidas a dedo pola Consellería de Sanidade. Iso é o que hai que mudar. Para preparar esta modificación, valoramos a normativa vixente nas diferentes comunidades autónomas e outras normas ao respecto de como se regula a provisión de servicios. De feito, hai algunha outra comunidade gobernada por vostedes nas que se modificou de maneira relativamente recente que a Comunidade de Madrid, pero vostedes teñen oídos sordos á hora de revisar o que se está facendo mal. E miren, nós non temos ningún interese de que ningunha das xefaturas de servicio este ocupada por ningunha persoa por criterio político, de ningunha cor. Queremos que esas xefaturas de servizo estén ocupadas por persoas que teñan demostrada competencia, que teñan un proxecto avaliado de maneira correcta e que o criterio sexa igual para todos e todas. A realidade é que antes de outorgar esas xefaturas de servizo, os aspirantes ou non aspirantes, porque xa nin aspiran, xa saben a que se lle van a dar. Por favor, son casos claros
de nepotismo e de enchufismo dentro do Servizo Galego de Saúde, coñecidos por todas e todos, que frustran a carreira profesional de moitas persoas que poderían estar desempeñando unha labor magnífica á fronte de diferentes servizos, pero que ademais constitúen un elemento máis de falta de democracia neste sistema, no sistema público de saúde. E estamos fartas xa últimamente de que non se queira dar debate ningún sobre unha situación que está chegando a un punto que, como saben as súas señorías e como saben por todas as protestas e por todos os problemas que hai día sí día tamén nos medios de comunicación, está chegando a ser realmente insostible. É unha pena que non este aquí o señor Almuíña para aproveitar o tempo que lle queda nese sillón. É unha pena que non este para escoitar este debate e unha pena tamén que vostedes non estiveran onte para escoitar ese debate prohibido e censurado por parte da presidencia deste Parlamento, porque parece ser que aquí non se pode escoitar as voces das persoas que molestan, como acontece tamén nas xefaturas de servizo. Máis nada, moitas gracias.